Ola, hoxe é o Día Mundial da Saúde Mental e quero mandarvos unha mensaxe. Cando precisedes axuda con respecto á saúde mental, poñede en valor a formación e a profesionalidade das persoas coas que vaiades traballar. É certo que agora falamos con moita máis facilidade da saúde mental, pero tamén é certo que aparecen múltiples opcións que pouco menos nos aseguran fórmulas máxicas para resolver todos os nosos problemas. Pero se miramos un pouquiño máis aló e profundizamos, detrás deso hai moi pouco de ciencia. Non hai fórmulas máxicas realmente que resolvan prácticamente nada. Entón, se en algún momento precisades axuda, mirade que as persoas coas que traballedes sexan profesionais. Buscade psicólogos e psicólogas colexiadas, porque é unha maneira de asegurarnos que teñen esa formación específica. E logo, evidentemente, buscar esa experiencia, esa ética que vos consideredes que necesitades e coa que vos podades sentir a gusto e que vos poda axudar. E se sabedes de alguén que tamén lle pode vir ben ou que está na procura de persoas para axudarlles, pois tamén compartide esta mensaxe, porque poñerse en más de calquera persoa sin a formación concreta e específica pon en risco a saúde das persoas realmente, vale? Bueno, e nada máis, que teñades bo día.